Na xornada do martes iremos pouco a pouco recuperando influencia anticiclónica. Ainda así, os restos da fronte que nos acompañaba a xornada do lunes pois van facer presencia con esos ceos bastante cobertos na cidade de Vigo pola mañá con probabilidade de algunha chuvia en toda a provincia, en xeral serían febles. De cara á tarde, agardamos que esas chuvias, ainda que se poidan ir producindo, vayan pouco a pouco remitindo para non ter precipitacións prácticamente xa na noite do martes ou mércores. En canto aos ventos van ser de compoñente suroeste, serán moderados, xa despois cara ao final do día xa serían frouxos, irán baixando en intensidade. E en canto a temperaturas, pois poderíamos ter algún lixeiro descenso. En Vigo agardamos esa máxima de 16 graus, 16 tamén en Pontevedra, 16 en Vila García, 14 na Estrada, dos 17 graus poderíamos chegar en Cangas. Sobre todo tenden a descender as mínimas nesta xornada. En Vigo agardamos esa mínima de 14 graus, 14 en Bayona, 14 tamén en Cangas, 14 en Pontevedra, 13 de mínima que agardamos na Estrada. Graciñas pola súa atención. Thank you.